Hola, boas tardes a todos e a todas. Hoxe vamos a empezar o último tema, que é o tema dedicado ao sistema muscular. En principio, creo que calculo que solamente nos dará tempo de dar este. Se nos dá tempo de dar outro máis, o daríamos, pero o dudo. E ademais, por que o digo? Porque este tema é o máis complexo que vos vais a topar. É o tema dedicado ao sistema muscular. O sistema muscular é máis complexo que o óseo, que o esquelético, porque hai moitos máis músculos e a maioría non os coñecedes, seguramente solamente coñecedes o nome dunhos cantos. Entón é o que máis costa. Por que vos meto este tema? Pois pensando sobre todo non en este ano, sino os que vayades a facer algo relacionado con saúde. É bastante probable que teñades anatomía, e cando falamos en anatomía falamos sempre de osos e músculos, non? Entonces, polo menos para que vos sone algo un pouco, pues, como é todo o tema muscular, vale? Bueno, cando empezamos a falar de músculo, primeiro que recordarvos que o que chamamos vulgarmente un músculo é tecido muscular estriado. E o estriado é de contracción voluntaria e de contracción rápida. Esas son as súas características, vale? Tamén cando falamos dun músculo, en realidad non solamente temos o músculo, temos tamén o que se chaman os tendóns. Os tendóns é tecido conxuntivo que une o músculo aos osos, non? Este tecido conxuntivo son sobre todo fibras de coláxeno e normalmente hai unha nomenclatura que chamamos orixe ao tendón que une o músculo ao oso menos móvil, e lle chamamos inserción ao punto no que o outro tendón une o músculo a outro oso que é o máis móvil, vale? Entón sempre falamos de orixe e inserción, vale? Que máis? Dicir que este tendón a que parte do oso se va a unir? Pois a parte máis externa, que se vos acordades era o periósteo, tamén unha capa de tecido conxuntivo que estaba por fora do oso. E aparte destes tendóns temos propiamente o músculo. O músculo propiamente nos chamamos ventre muscular, porque é onde están todas as fibras musculares. En este ventre muscular hai que decir que está rodeado tamén de unha capa de tecido conxuntivo que é o que chamamos o epimisio, que é o que está en contacto, polo tanto, co tendón, o epimisio. Cando atravesamos ese epimisio, veríamos que o músculo, este ventre muscular, está formado por unha serie de fascículos, que é o que chamamos fascículos musculares. Cada fascículo destes estaría rodeado dunha capa tamén de tecido conxuntivo, que é o que chamamos o perimisio. Se agora atravesamos o perimisio dun fascículo, veríamos que este fascículo estaría formado por moitas fibras musculares, que son as células musculares. Cada unha delas tamén rodeada dun tecido conxuntivo, que é o que chamamos o endomisio. Entón, en realidade, temos tres tecidos conxuntivos: o endomisio, que rodea cada fibra, o perimisio, que rodea cada fascículo, e o epimisio, que rodea a todo o músculo, vale? Aí no dibuixo que vos trae o libro se ve bastante ben. Ben, chegamos ao que é a fibra muscular. Lóxicamente un músculo ten moitas fibras musculares, non? Pero vamos a centrarnos en unha delas e vamos a ver como sería esta fibra muscular. Bueno, primeiro é que a fibra muscular é a célula muscular, vale? E como calquera outra célula, pois vai a ter determinados componentes. Que pasa? Que no caso da fibra muscular se utiliza moito o prefixo sarco. Sarco ven de, en latín, carne. Cando falamos de carne magra, cando comemos un filete, a carne magra é normalmente músculo, por eso se utiliza este prefixo sarco, non? Entonces, que atopamos en esta fibra muscular, é dicir, en esta célula? Pois, en primeiro lugar, atopamos o sarcolema. O sarcolema é a membrana plasmática da célula, que pasa que chamamos sarcolema. Dentro do sarcolema, rodeado polo sarcolema, temos o sarcoplasma. O sarcoplasma sería o citoplasma da célula. E en este citoplasma o que máis nos chama a atención son, por un lado, que ten moitas mitocondrias, que eso se chama sarcosoma, o conxunto de todas as mitocondrias da célula.
Por que ten tantas mitocondrias? Polo tema do ATP, acordadevos, as mitocondrias é como a central eléctrica da célula, é dicir, a fonte de enerxía, vale? E por iso teñen tantas mitocondrias. E teñen tamén despois, e isto máis característico das células musculares, teñen o que se chaman as miofibriñas. As miofibriñas son filamentos de dúas proteínas, actina e miosina, que están dispostas formando unha unidade que lle damos o nome de sarcómero. E ademais destes estos miofilamentos de actina e de miosina, pois temos un retículo endoplasmático que aquí lle chamamos retículo sarcoplásmico, perdón, me estou liando, retículo sarcoplásmico, perdón, que é moi importante porque é onde se almacena o calcio, saberedes despois. E teñen tamén unhas cousas rodeando os miofilamentos de actina e de miosina, que son os que chamamos túbulos en T ou túbulos T, que se encargan de transmitir o impulso nervioso, porque lóxicamente estos microfibriñas solamente se van a contraer cando les chega un impulso nervioso, vale? Les va a chegar a través destos túbulos T. Bueno, estos microfibriñas están formados, a vos digo, por microfilamentos de actina e de miosina, que son dúas proteínas, e están formando unhas unidades que se dá o nome de sarcómeros. É dicir, unha microfibriña serían unha sucesión de moitos sarcómeros. Cada sarcómeros, que aí vos deixo un dibuixo, no libro tamén o tedes, se van a distinguir os microfilamentos de actina e entre eles os microfilamentos de miosina, e isto va a xenerar unha serie de bandas, que é o que se chaman a banda A e a banda H, é dicir, unhas bandas claras e escuras, que é o que por eso lle ven o nome de músculo estriado, porque ten como estriacións, ten bandas. Ademais de bandas hai unhas liñas que aí no dibuixo se ven ben, que son a liña M, as liñas Z, vale? Entonces un sarcómero va de unha liña Z a seguinte liña Z, e así sucesivamente. Bueno, este sería máis ou menos como son as fibras musculares e os músculos. O que teñen de peculiar estas fibras musculares é que teñen a capacidade de contraerse, non? Entón, eu vos poño un esquema moi sencillo, que tamén o tedes no libro, de como se produce a contracción. Entonces, en primeiro lugar, ten que chegar un impulso nervioso á fibra muscular para que se contraiga, non? Isto que, se vos acordades, chamábamos potencial de acción. Potencial de acción, que é o impulso nervioso. Cando chega ese potencial de acción ao músculo, o que vai a suceder é que o retículo sarcoplásmico libera ese calcio que tiña almacenado. En terceiro lugar, entón, agora, ese calcio que se liberou se vai a unir aos microfilamentos de actina. Ao unirse aos microfilamentos de actina ao calcio, provoca que a miosina ten como unha especie de brazos que se van a unir aos microfilamentos de actina. Pero para que suceda isto se necesita gastar enerxía, ATP, vale? Ao unirse a través dos seus brazos a miosina cos microfilamentos de actina, se produce propiamente a contracción, que sería o escorregamento dos microfilamentos de miosina entre os de actina, co cal a fibra se acurta, vale? Posteriormente sucedería o proceso contrario. Estos brazos da miosina se soltarían. Isto tamén conleva un gasto enerxético de ATP. E se queremos que o músculo volva a contraerse, se repetirían outra vez estos pasos, este escorregamento da miosina. No momento en que o potencial de acción pare, é dicir, non chegue impulso nervioso ao músculo, entonces o calcio se soltaría da actina e volvería de novo ao retículo sarcoplásmico.
vale? Co cal acabaría a contracción e se produciría a relaxación do microfilamento, non? Perdón, da miofibriña, perdón, da miofibriña, vale? Este sería o proceso de contracción. Que máis hai que decirvos? Bueno, pois hai que decirvos para que sirven os músculos. Vale, os músculos se contraen, pero para que? Pois as funcións do sistema muscular son múltiples. Primeiro, para crear movimentos. Todos os movimentos do noso corpo se producen gracias aos músculos que se contraen e aos osos que actúan como unha especie de pancas, é dicir, de palancas en castelán. Estas pancas, como funciona isto das pancas, teríamos que verlo no seguinte tema, que é o que se chama biomecánica, vale? Ademais disto, para que utilizamos os músculos a base para moverlos? Pois para algo tan simple como manter a nosa postura. A nosa postura erguida, ainda que estemos de pé en repouso, conleva que determinados músculos están contraídos, vale? Senón non poderíamos manter a postura. Tamén os músculos sirven para o que se chaman os esfínteres. Pasa que os músculos dos esfínteres xa non serían de músculo estriado, serían de músculo, se vos sabes, musculatura lisa, serían, por lo tanto, de control involuntario. Para que máis sirven os músculos? Para a ventilación pulmonar, é dicir, para respirar. Acordadevos que había dous tipos de músculos que interviñen na respiración. Unhos son os chamados intercostais das costelas e o outro é o famoso diafragma. Tamén sirven os músculos para o sostemento das vísceras. Acordadevos que as vísceras, sobre todo no abdomen, non teñen ningún sistema que as reteña, non teñen costelas, non hai osos. Como se reteñen esos órganos aí que non se caigan? Pois gracias aos músculos que temos nesa zona do abdomen, como os rectos maiores e os oblicuos, etc. E por último, os músculos tamén sirven para regular a nosa temperatura corporal. Cando nós temos frío, os músculos se contraen para xerar calor. Isto tamén intervén o sistema circulatorio. Para xerar calor, os nosos vasos sanguíneos se dilatan. Bueno, que máis cousas? Pois aparte do que son as funcións dos músculos, un par de conceptos. Primeiro, cando falamos de tono muscular, en castelán tono muscular, cando decimos que queremos ter tono muscular, a que nos estamos referindo? Estamos referindo a tensión que teñen os músculos cando estamos en repouso. É dicir, unha persoa que faga moito exercicio decimos que soe ter botón muscular. Eso quere decir que os seus músculos manteñen certa contracción incluso no repouso, vale? E máis cousas. A veces, por exemplo, nos cadáveres se fala do rigor mortis, non? Que cando o cadáver se queda teso, non? Isto suele suceder, o rigor mortis, ás 36 horas despois de falecer, e é debido ao calcio do retículo sarcoplásmico. Pois pasa o sarcoplasma e entón xenera unha contracción continuada, porque non hai ATP, entonces non se pode soltar da actina. Este rigor mortis dura un tempo e despois desaparece, vale? E suele aparecer as 36 horas. E, por último, os músculos se poden clasificar de moitas formas. Aquí, o primeiro que vos aparece é como se clasifican os músculos en base á súa función. Entón, temos en primeiro lugar os chamados músculos principais ou agonistas. Despois teríamos os antagonistas, que se chaman así porque fan o contrario que os agonistas. E despois os sinersistas, que simplemente fan función de acompañamento dos músculos principais ou agonistas. Para que me entendedes isto de agonistas, antagonistas, pois pensad en un músculo como o bíceps do brazo, vale? O bíceps. Pois o bíceps pode facer dous movimentos, que é flexión
ou extensión, flexión ou extensión. Entonces o bíceps aquí teño unha cousa má. O bíceps agonista sería o bíceps sería o agonista porque fai flexión, vale? E cal sería o seu antagonista? O tríceps. É dicir, o bíceps na flexión se contrae e o tríceps se relaxa, vale? Sería o seu antagonista. No caso de esto se estamos facendo flexión. Se estamos facendo extensión, que é o que eu vos poño aí no esquema, na extensión, que cando estendemos o brazo, o bíceps está relaxado, entonces non é en este momento non é o músculo principal, sino que o principal sería o tríceps, vale? Entendedes? Bueno, este sería, digo, tipos de músculos en canto a súa función, pero os músculos se poden nomear en base a outras cousas, como vamos a ver agora. Pero antes de nada, decirvos, eu vos decía que este tema é máis complicado porque hai moitísimos músculos. Cantos músculos hai? Pois 700, máis ou menos, 700 músculos. E os músculos se poden nomear de diferentes formas según o que fagan. Por exemplo, temos flexores e extensores. Flexores chamanse así porque diminúe o ángulo da articulación, vale? Entón o bíceps é un músculo flexor. En cambio os extensores son os que fan o movimento contrario, de aquí aumentan o ángulo da articulación, son antagonistas. A un flexor, para todo músculo flexor ten que haber un antagonista que é esa extensor, vale? Outra forma de nomealos, aductores, abductores. Aductores son que achegan o membro ao eixo do corpo e abductores serían que o afastan. O eixo do corpo vai por aquí, entón calquer músculo que faga, por exemplo, que o meu brazo se achegue o eixo sería aductor, e calquera que fixera que se afaste sería abductor, vale? Abductor, o afasta. Outro exemplo de nomeamento de músculos, hai o que se chaman os elevadores e os depresores. Os elevadores son os que fan un movimento cara arriba, vale? E os depresores cara abaixo, vale? Outro que este sempre é máis complicado de entender, os supinadores pronadores. Os supinadores son os que fan un xiro cara afora ou cara arriba, é dicir, sería fixado na miña mão, se eu fago este movimento que o polgar se afasta, se move cara afora ou cara arriba, isto sería supinador. Se fago o movimento contrario do antebrazo, este, non, de estar así e facer este movimento cara adentro ou cara abaixo sería pronador, vale? E depois están os esfínteres. Os esfínteres fan son músculos que se chaman circulares, porque o que van a facer é abrir ou pechar, vale? Isto típico de esfínteres, de todo o tubo digestivo, vale? E tamén dos vasos sanguíneos teñen músculos que son deste tipo. Bueno, vale, e agora xa nos empezaríamos a meter co complicado, que é empezar a ver os músculos, vale? Entonces, a ver, hoxe tampouco quero que o vídeo sexa moi largo, seguramente vamos a chegar hasta o tronco. Vale, vamos a empezar cos seguramente menos coñecidos para vos, que son os músculos da cabeza. Entón, os músculos da cabeza os dividimos en músculos da expresión facial, músculos da mastigación, músculos da lingua e da farinxe e músculos oculomotores, é dicir, ao redor do ollo, non? Vale, son moitos, a ver, eu tampouco vos quero complicar moito a vida con isto, vale? Porque prácticamente son todos descoñecidos para vos,
Pero bueno, eu vos dou un esquema o máis simplificado posible, a ver se o entendedes, vale? Vamos a empezar coas de expresión facial, é dicir, a zona da faciana, basicamente, non? Vale, en primeiro lugar temos o orbicular da boca. O orbicular da boca é ao redor dos beizos, vale? E o que nos permite pechar a boca. O bucinador. O bucinador é o que nos permite soprar, é dicir, este movimento de facer así. Ese é o bucinador. Despois temos os relacionados todos cos acenos e os sonrisos, é dicir, coas muecas e cos sonrisos. Pois aí temos os depresores elevadores dos beizos, que xa dicen o que fan, os depresores elevadores da barbela, o cigomático maior e menor, o risorio, que é o que nos deixa facer este movimento lateral da boca, o occipito frontal, que xa o dice o nome, van desde o occipital hasta o frontal. Ten como dúas partes, unha parte occipital e outra parte frontal, non? Que están unidos a partir de, bueno, por unha membrana de tecido conxuntivo que se chama aponeurose pictaneal. Bueno, estos, lógicamente, este músculo, como que a maioría non os podemos ver porque están por debaixo da pel, pero chega hasta as cellas, chega hasta a zona de aquí. Despois temos o temporo parietal, que xa o dice o nome, está na zona do oso temporal e parietal, é dicir, na zona das orellas, nos permite mover a xente que é capaz de mover a orella, non? Movemos a orella. Despois temos o platisma. O platisma é o que permite baixar a mandíbula, que podemos baixar, vale? Se chama platisma porque é un músculo plano. Despois temos o orbicular do ollo, que é o que nos axuda a pechar o ollo. E temos o elevador da o elevador da pálpebra superior, que é o contrario, é o antagonista, nos permite abrir o ollo, vale? Estos son máis ou menos os principais músculos, digamos, da zona da faciana. Despois temos os de a mastigación. Temos o masseter, que está na zona do arco cigomático. Temos o temporal, que ven desde a zona do temporal por aquí. Temos os pterigoideos, que son os que nos permiten un movimento lateral, este movimento lateral da mandíbula. Vale, estos que acabo de decir, o masseter e o temporal, nos axudan a elevar a mandíbula. Despois xa pasaríamos os músculos da lingua e da farinxe. Os da lingua son moitos, temos o palatogloso, o estilogloso, o seniogloso, o iogloso, que son os que permiten todos os movimentos da lingua. E depois na farinxe temos os constrictores, que permiten a deglutición, cando deglutimos. Temos os elevadores, que son os que elevan a farinxe. E temos os palatinos, que son os que elevan o padal, vale? E por último, os músculos oculomotores, que aquí hai moitos tamén, están os rectos e os oblicuos. Os rectos temos o inferior, o medial, o superior, o lateral, e os oblicuos temos o superior e o inferior. Bueno, todos estes músculos, que tampouco é necesario que sepades como están colocados, ni o que fan cada un deles, son os que nos permiten todos os movimentos que facemos cos ollos, non? Vale, eses serían entonces os músculos da cabeza. Agora nos seríamos os músculos do pescozo. Os músculos do pescozo, bueno, pois tamén aparecen varios, que tampouco seguramente coñecedes ningún. Temos o digástrico, que é o que nos permite baixar a mandíbula. Temos o esternocleidomastoideo, que tal vez é o máis famoso, que se chama así porque va polo externo, une externo, clavícula e temporal. E é o que nos permite os movimentos de xiro e inclinación lateral da cabeza. Despois temos os larinxeos, que poden ser extrínsecos ou intrínsecos. Os extrínsecos son os que levantan a larinxe cando deglutimos, e os intrínsecos son os que pechan a glote
e os que crean tamén a tensión nas cordas vocais cando emitimos sonidos. Despois temos o esplenio, que está na parte posterior do pescozo, xunto co escaleno, e os escalenos permiten a flexión do pescozo e o esplenio a flexión e extensión tamén do pescozo, pero lateral, vale? Bueno, isto como ves, o máis famoso destes do pescozo é o esternocleidomastoideo, porque é un músculo bastante largo, ven desde o esterno e, bueno, e é famoso e útil como todos, claro. E depois temos os músculos do tronco. Vale, os músculos do tronco tamén os podemos dividir en varios, o que chamamos os da columna vertebral, que xa non vamos a decir nomes ningún, é dicir, están aí na zona das vértebras, e o que permiten é unha flexión, extensión da columna vertebral, ¿no? Das vértebras, que podamos, ¿no? Inclinar a columna, ¿no? Flexionarla e estendela, pero tamén permiten unha pequena rotación, nos permiten non completa, pero unha pequena rotación da columna. Eso serían as da columna vertebral. Despois nos seríamos os chamados músculos oblicuos e rectos. Os oblicuos e rectos do tronco se atopan nas paredes torácicas e abdominais. E cales serían estes? Bueno, estos seguramente son os músculos que por ahora máis vos van a sonar, porque seguramente máis os coñecedes. En primeiro lugar temos os intercostais. Os intercostais chamas así porque están entre as costelas, son oblicuos e hai nos externos e internos. Os externos son os que fan que as costelas ascendan na inspiración e os internos son os que baixan as costelas na expiración. Despois temos os oblicuos, os famosos oblicuos do abdomen, que tamén poden ser internos ou externos, son os que comprimen o abdomen, pero na zona basicamente lateral. Despois temos os rectos, esos son os oblicuos do abdomen. Despois temos os rectos do abdomen, que son os que forman o que vos coñecedes como a típica tableta, non? A xente que fai moitos abdominais e decimos que ten tableta. A ver, todos temos rectos, o que pasa é que a xente que os teñen entrenadas e cando se lles ven, bueno, teñen que estar delgados tamén, teñen que ter pouca grasa, entón se tes pouca grasa e faz moitos abdominais, pois se te van a ver estos rectos formando a famosa tableta, vale? Bueno, pois esos serían os rectos do abdomen. O recto do abdomen ten a peculiaridade que teñen entre eles hai unha zona de tecido conxuntivo de coláxeno que é o que chamamos a liña alba, vale? Que nos separa unos rectos de outros. E depois temos o famoso diafragma, que se atopa na parte entre a caixa torácica e o abdome, que é o que utilizamos na ventilación pulmonar. Cando se contrae este diafragma, pois baixa e entonces aumenta o volumen da caixa torácica e os pulmones expándense, vale? Bueno, estos son seguramente os que máis coñecéis, os intercostais, os oblicuos e rectos do abdomen e o diafragma. E por último temos os músculos, que estos son menos coñecidos, da zona do que se chama o solo pélvico, ou tamén se chama isto perineo, non peritoneo. Peritoneo era a membrana que rodeaba o abdome, non? Os órganos do abdome. No, isto se chama perineo. Entonces, estos músculos do solo pelviano, a súa función pois é, en primeiro lugar, manter aí os órganos, soster os órganos, non? En segundo lugar, permiten que teñamos certa flexión da parte final da columna vertebral, que era o coxis e o sacro. E, por último, moi importante tamén, estos músculos interveñen na regulación do control da uretra e do ano. Isto sobre todo, bueno, isto afecta tanto a homes como a mulleres, pero as mulleres a veces se ven máis afectadas por esta falta de ton desta zona muscular, isto que provoca as famosas perdas de orina, vale? E cales son estos músculos do solo pelviano? Básicamente son, bueno, hai varios, pero os máis coñecidos son
o iliococicio e o pubococicio de cóccix, ¿no? Que era parte, ¿no? As partes finales da columna vertebral. Bueno, pues estos músculos que si temos pouco ton muscular pode provocarnos varias cousas, pero entre outras, pois perdas de orina, vale? Hai unha serie de exercicios recomendados para evitar este problema, e isto sobre todo, xa digo, se dá en mulleres despois do parto, sobre todo, vale? Entonces a veces hai que facer, lle ensinan nas clases preparatorias para o parto, pois tamén lle ensinan exercicios para recuperar o tono destos músculos e non ter tantas perdas de orina, vale? E bueno, en principio estes serían os músculos máis importantes do tronco. A ver, como ves, isto é un pouco difícil porque son todas cousas novas. A ver, eu tampouco vou a facer sangue con isto. Eu vou dou tamén como informe para que vos vayan sonando, pensando en si tedes pensado facer farmacia, enfermería ou medicina, algo, ou INEF, algo que vos pidan anatomía, polo menos que vos vayan xa sonando un pouco cales son os principais músculos. Acabamos de ver músculos da cabeza, músculos do pescozo, músculos do tronco. Estos músculos, salvo os do tronco, seguramente son os menos coñecidos por vos, vale? Na seguinte clase empezaremos cos músculos da cintura escapular e dos brazos e os músculos da cintura pelviana e das pernas, das extremidades inferiores, e entón aí seguramente, en que hai moitos que non vades a coñecer, hai outros que igual si xa vos sonan un pouco máis, vale? Entonces, pois vamos xa levamos media hora, vamos a deixar aquí, e no próximo vídeo, a ver si nos dá, si non nos sai moi largo, remataríamos este tema. Bueno, pois nada, hasta a próxima.